Hola a todos, hoxe imos a falar do último apartado deste tema, en concreto é o apartado número 5, e vense a titular A representación da Terra. O mismo nome xa nos indica un pouco por onde van os tiros. En apartados anteriores vimos como para orientarnos era fundamental as coordenadas. Pero xa non só mesmo as coordenadas, porque de nada, por exemplo, non sirve ter as coordenadas se non temos algo máis importante, que é sobre o que imos a tratar este tema, que é un mapa. Por exemplo, a min pódenme dicir perfectamente tira pa o norte, pero non saberán nin idea onde está o norte. Ou tira pa o sur, é exactamente o mismo. Ou esta casa ou esta infraestructura ou esa montaña que queres ir está en tal coordenada. Que ocurre? Eu, se non teño un mapa diante, non podo nin saber cal é a latitude ou a lonxitude a que se me están referindo. Así que toda a orientación está ligada a ter un mapa físico ou digital diante. Pero, evidentemente, os mapas non só é que sirvan para eso, sino que tamén nos permiten para coñecer de forma moito máis completa a superficie do territorio que se está a representar. Por exemplo, exemplos que se poden dar perfectamente a día de hoxe, de maneira actual. Unha persona de repente quere formar unha empresa en certa cidade ou alejada dunha cidade. Ten que máis ou menos ter un mapa donde comprobar que haya unha serie de conexións que lle permita trasladarse con facilidade dende esa cidade a outras cidades ou o que sexa. E un municipio que quere facer unhas obras na súa vila entonces necesita unha planificación urbanística, necesita unha serie de planos, unha serie de mapas da vila que a cal quere reformar. Ou, non sei, por exemplo, hai unha persona que quere abrir unha residencia. Bien, hai mapas, por exemplo, de todo tipo. Os mapas non só son físicos, non só mostran ríos, non só mostran vegetacións, sino que incluso mostran cousas como, por exemplo, a mesma poboación. Entonces, esta persona que quere abrir unha residencia de anciáns, por exemplo, tendrá que fijarse máis ou menos cal é o porcentaje de xente máis maior, máis anciá no seu territorio. Ao fin e ao cabo, como estou indicando, os mapas permítenos ter un coñecemento máis complejo desa superficie na cal nos queremos adaptar e instalar, e para iso tamén é fundamental entender que os mapas son representacións sempre incompletas da superficie. Refírome que son representacións simplificadas é dicir, nós nun mapa non imos a ver tal cual o que vemos cos nosos ollos. Por qué? Porque sempre se priorizan uns datos sobre outros. Por exemplo, igual este mapa, pois a mí interésame que sexa do relevo, e mostra máis montañas, as altitudes, as depresións, etcétera, etcétera. Ou outra persona lle interesa que sexa de vegetacións, ou de países, un mapa político. Ou, como vos dixen antes, un mapa da poboación, dende ao nivel de concentración, o número de personas que hai en tales provincias ou o número de idade das personas, se son máis envellecidas, se son máis mozas, etcétera. Bien, entonces, se continuamos, cal é a disciplina que se encarga de elaborar estos mapas? Xa vos lo teño comentado na clase en algunha ocasión, que ten un nombre extraño que basicamente é a disciplina da cartografía. Ao fin e ao cabo é a ciencia que se encarga de representar estas superficies terrestres dunha forma máis realista posible. E para ser o máis realista posible, esas formas que se plasman no mapa, no plano, teñen que ser o máis proporcionais posibles, teñen que ser a escala. A que nos referimos con escala? Pois, evidentemente, nun mapa represéntanse as cousas moito máis pequenos do que na realidade son. Esa é a escala, que a representación, a miniaturización desas regións sexan proporcionais. Hai moitos tipos de escala, hai escalas máis grandes e hai escalas máis pequenas. Entonces hai mapas, por exemplo, os mapas mundis, que representan todo o planeta e polo tanto a escala é moi pequena, e logo hai, xa non mapas, senón planos onde a escala é moi grande. Entonces podemos ver moitísimas máis cousas. A que me refiro entón con escala grande ou escala pequena? Por exemplo, un mapa con unha escala pequena. Normalmente pondríanos un, dous puntos, 500.000, lo que sexa. A que se refiren con esas cifras? Pois que cada centímetro corresponde na realidade a 500.000 centímetros. Estoume inventando, vale? Mentras que un mapa de escala grande, pois os centímetros da realidade serían moito menores. Entonces, canto a escala sexa máis grande, máis definidos, máis detallados van estar esos mapas. Así pois, podemos tamén diferenciar na cartografía dous tipos de produtos. Por un lado, os mapas, que son esas representacións cunha escala pequena, é dicir, onde se representan superficies moi grandes. E logo os planos, que son xa esas representacións da superficie terrestre, pero de regións moi reducidas, como por exemplo parroquias ou localidades. Os mapas entón deixámonos máis para países, continentes, ou incluso comunidades, provincias, é dicir, territorios máis grandes, e os planos para zonas moito máis pequenas. Aquí nesta imaxe que acabo de mostraros na diapositiva está o exemplo perfecto. Á esquerda temos máis ou menos o mapa de Europa, mentres que á dereita temos o plano dunha cidade calquera, a cal sinceramente non sei nin cal é. Como vedes é moito máis detallado, porque a escala é moito maior. Se seguimos, dixemos que os mapas son sempre representacións simplificadas da superficie terrestre, pero ao mesmo tempo son sempre representacións imperfectas. Podemos dicir que facer un mapa é moi difícil, tan difícil é que é imposible facelo de maneira realista. E explícome. Se lembramos, nós xa dixemos en varias ocasións que o planeta Terra é un esferoide, é dicir, que está achatado polo polo norte e polo polo sur, é dicir, como unha especie de mandarina. Que ocurre cando nós queremos facer un mapa de eso? Os mapas son planos, están nunha superficie plana, nun lienzo, por así dicilo, nun papel. Entón, cando nós queremos pasar algo que é esférico a algo plano, sí ou sí, por exigencias do guión, digámoslo así, necesitamos distorsionar algunhas partes desas superficies para que encaixen ou ben nun cadrado ou ben nun rectángulo nesa superficie plana a cal nós creamos de maneira artificial. Entonces isto temos que quedar moi claro. Calquera mapa, sempre que sexa plano, xa sexa físico ou digital, vai ter deformacións. A excepción de que esas proxeccións cartográficas xa non sexan en algo plano, sino nun globo terráqueo. Como o globo terráqueo basicamente traduce a forma do planeta Terra, unha esfera, bueno, un esferoide neste caso, pois a representación é casi perfecta ou incluso poderíamos dicir perfecta. Non hai distorsións nas superficies dos territorios que se están mostrando. Así pois, solo nos queda resignarnos e entender que todos os mapas que fagamos van ter sempre imperfeccións, pero, polo menos, podemos intentar elaborar toda unha serie de mapas coas menores imperfeccións posibles. E para iso os xeógrafos chegaron á conclusión de que hai diferentes formas de proxectar o noso planeta Terra a través dunha superficie plana. Hai algunhas que son máis óptimas para representar algunhas partes do planeta, mentres que hai outras que son máis óptimas para representar outras partes. Por exemplo, unhas específicas para o ecuador e outras específicas para os polos, para as zonas polares do planeta. Así, por exemplo, temos tres formas de proxeccións principalmente. Unha que é a cónica, outra que é a cilíndrica e outra que é a cenital. Explicámolos agora de maneira individual, unha por unha. Por exemplo, na cónica. A cónica basicamente consiste en coller o planeta Terra e imaxinar que lle pousamos unha especie de triángulo, bueno, triángulo non, unha especie de cono imaginario sobre el, como se fora un sombreiro, que podemos poñelo tanto no hemisferio norte como no hemisferio sur. A partir de aí transferimos, proxectamos a superficie do planeta terrestre a ese cono. Unha vez temos o cono, digamos que collemos unha tesoira como partimos pola metade, abrimos nunha especie de abanico e aí temos o noso mapa. Que ocurre? Que principalmente cales son as zonas que están máis deformadas? As dos polos norte e as zonas do ecuador. Pero cales son as que están representadas de forma máis fidedigna, máis realista? Pois as das regións temperadas, por exemplo, as zonas de Europa ou a zona de Estados Unidos, a zona de China. Así que unhas persoas que se queren encargar de estudar esas zonas dos territorios van utilizar en concreto esta proxección, mentres que existen outras, como por exemplo a cilíndrica, que é a máis común e a que todos nos coñecemos, que é o mismo que a cónica, só que sustituindo o cono por un cilindro. Poñemos o cilindro, metemos o planeta Terra no seu interior, representamos, proxectamos a superficie terrestre nese cilindro, cortámolo pola metade e abrímolo como un rollo. Nesta mapa, as zonas que mellor se representan, as zonas máis realistas, son as do Ecuador, mentres que as máis distorsionadas son tanto as do Polo Norte como as do Polo Sur. Por que é o máis común utilizado? Porque basicamente é das poucas proxeccións que nos permite representar o planeta Terra na súa totalidade. Se vos fijastedes na anterior solo mostraba o hemisferio norte e unha pequena parte do sur, porque era un cono que non envolvía todo, o cilindro sí que pode envolver todo. Se vos fijades nas seguintes imaxes, vese claramente como, especialmente no polo norte, Groenlandia, a zona que está o territorio máis blanco da imaxe da esquerda, está moi engrandecido. Eso é unha deformación provocada por esta proxección. Realmente Groenlandia é moitísimo máis pequena. E por último temos a proxección cenital, que basicamente consiste en poñerlle unha especie de base plana sobre a superficie terrestre e, de novo, trasladar o relieve desa superficie á base. Neste caso, que zonas son as máis priorizadas no mapa? Pois as dos polos, as zonas polares, tanto pode ser a norte como a sur, escollendo, dependendo do hemisferio que escolléramos. Entón, ata aquí chegamos ás nosas proxeccións, temos principalmente estas tres, as máis comúns, as máis básicas, e agora imos a coñecer os diferentes tipos de mapas que podemos encontrarnos segundo as súas categorías. Segundo as súas categorías, normalmente os xeógrafos diferencian os mapas en dous tipos. Por un lado, o tamaño. Como xa vos expliquei ao principio do vídeo, podemos ter escalas pequenas e escalas grandes. As escalas pequenas representan zonas máis amplias, como por exemplo os mapas mundi, e os seus detalles son escasos. Por exemplo, únicamente tendríamos os nomes dos países, algunha que outra montaña grande, pero directamente non poderíamos ver ríos pequenos, non poderíamos ver casas, non poderíamos ver camiños, non poderíamos ver a vexetación, etcétera, etcétera. E logo temos os mapas de escala máis grande, onde basicamente temos a representación de superficies máis locais, máis reducidas, e polo tanto o nivel de detalle amplifícase. Tedes dúas imágenes aí, como ven a ser Teo, o municipio de Teo, ou a imaxen da dereita superior, que era unha proxección, un plano, que se fixo cando, bueno, anos atrás se quería basicamente conectar... Ostras, Belisario, sal do medio, anda. Bonito, veña, bonito, bonito. Anda, xa está, xa está. Bueno, disculpade, que me acaba de cambiar a diapositiva porque saltou o ordenador. Quieto, quieto, quédate aí, quédate aí. Bueno, o mapa, basicamente, de cando se pretendía unir a AP9, a autopista, con Teo. E, por último, temos a segunda categoría, que coas que podemos clasificar os nosos mapas, que é según a información que se nos este contando. E podemos ter dous tipos de mapas. Os xerais, onde basicamente se representan toda unha serie de datos, unha visión general da superficie terrestre. Imaginádeo como basicamente agora tedes o poder de voar, empezades a ascender, ascender, ascender arriba, mirades para abaixo e vedes unha ampla superficie, un amplo terreno. Pois eso é basicamente un mapa xeral, o que se pode entender como un mapa físico ou un mapa topográfico. Represéntanos todo o que podamos ver. O relevo, as altitudes, os ríos, as carreteras, as vilas, as cidades, e todo á vez, sin priorizar unha sobre a outra. E, por outro lado, temos o segundo tipo de mapas, que son os temáticos. E aquí xa temos unha priorización clave. É dicir, realmente, cando se fan estes mapas é porque aos xeógrafos ou a esas personas lles interesa destacar un dato concreto dese territorio, un aspecto concreto. Como se representan estes aspectos, estes datos? Pois normalmente a través de símbolos, gráficas ou cores. E represéntanse datos como a poboación, a vexetación, o clima mismo, os minerais dos territorios, non sei, as carreteras, as infraestructuras viarias que temos aí, un mapa político, o que sexa. Por exemplo, na diapositiva vemos dúas imáxenes. Evidentemente, a imaxe inferior sería un mapa xeral, un mapa físico, un mapa topográfico. Están mostrando un pouco todo. Nomes de sitios que se ven a entender como topónimos, o relevo, é dicir, as zonas máis altas e as zonas máis baixas, os ríos, As carreteras, etcétera, etcétera, polo menos hasta onde nos alcanza a vista. Mentres que o mapa da arriba, o superior, é un mapa temático. É a misma lenda que aparece na esquina inferior da dereita, pon población de 65 años e máis. Estanos indicando aquelas provincias de España que están máis envellecidas, onde a súa población sobrepasa os 65, hai máis población que sobrepasa os 65 anos ou zonas onde teñen unha población moito máis moza, moito máis joven. Outros dous exemplos, estes dous que acaban de aparecer na diapositiva. Arriba de todo, outro mapa temático. Neste caso céntrase na vegetación, vegetación oceánica, vegetación mediterránea, de Canarias, e encontramos o pino, a encina, o roble, o castaño, etcétera, etcétera. E represéntase, como vos dixen antes, a través de símbolos. Neste caso, cales son eses símbolos? Pois os arbolitos así bonititos, todos pintaditos, pois eses son os símbolos. Mentres que na imagen de abaixo de novo temos outro mapa topográfico, onde igualmente, aínda que non de forma tan realista, se está representando a altitude do territorio, os seus camiños, se nos acercáramos tamén veríamos as cidades, as vilas, os nomes, que son basicamente os topónimos dos sitios, un topónimo é un nome do sitio, etcétera, etcétera. Entón, ata aquí o apartado de hoxe, o apartado número 5, como xa vos comentei, o último deste tema, e vémonos na clase. Abur!